Que tal, saúdos? Lores comprométese a rematar o mandato, dixo hoxe en declaracións a Canal Rías Baixas. De contado ampliamos, isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Miguel Anxo Fernández Lores anunciou esta mañá que seguirá a fronte da alcaldía durante os vindeiros 4 anos. Ademais, tras reunirse onte cos afiliados, o alcalde en funcións abriu as portas a un posible goberno en coalición co Partido Socialista. O bipartito entre o BNG e o Partido Socialista está en riba da mesa. Así o anunciou esta mañá Miguel Anxo Fernández Lores tras celebrar onte unha asamblea cos afiliados. Acordamos iniciar unhas conversas co Partido Socialista para valorar a posibilidade de facer un goberno de coalición, que eso non implica que vaya a ser certo nin unha cousa nin outra. Vamos a ver en que disposición está o Partido Socialista para ver si interesa, desde o punto de vista dos cidadáns de Pontevedra, facer un goberno de coalición, porque vai a ser máis positivo que gobernar en solitario. Teremos que analizalo nos próximos días e a partir de aí, a seguir traballando, que para o que nos votaron os veciños e veciñas de Pontevedra, para seguir gobernando esta cidade e poñela no máis alto. Lores comprometeuse esta mañá a rematar o vindeiro mandato. O facía en resposta ás declaracións do Partido Popular, nas que lle pedían que garantise públicamente a súa intención de quedarse na alcaldía os próximos 4 anos. Si antes del pleno de Constitución del día 15, Lores garantiza públicamente que va a seguir los 4 años, yo no presentaré mi candidatura a la investidura. Sí, vou estar 4 anos máis. Eu nunca dixen que non iba a estar 4 anos máis. Non sei, eu supoñome que é unha especie de noticia ou de información interesada que ademais non ten sentido. En todo caso, eu non me vou a ir. Eu non me vou a ir. E, en segundo lugar, tamén están equivocados, porque isto é un proxecto colectivo. Isto é un proxecto do BNG, do equipo do BNG e de moitísima xente que quere que sigamos traballando por esta cidade e poñendo no máis alto. Con esta confirmación por parte de Lores, haberá que esperar para saber se Rafa Domínguez cumpre coa súa palabra e non presenta a súa candidatura á investidura. De momento, o alcalde en funcións aproveitou a ocasión para pedirlle aos populares que presenten un proxecto para Pontevedra. A mí o que me extraña é esa falta de confianza no proxecto do Partido Popular. Bueno, eu estou convencido que non teñen proxecto, pero eso, en todo caso, é unha visión miña. Pero que eles mesmos digan, se se presenta este señor, yo non tengo nada que hacer, é unha falta de confianza nun proxecto do Partido Popular para Pontevedra que é absolutamente vergonzante. A mí me daría vergonza decir unha cousa dese tipo. El terá que presentar un proxecto para esta cidade e os ciudadanos valorarán. Na asamblea que celebrou onte o BNG, os afiliados mostráronse satisfeitos do traballo realizado e valoraron positivamente os resultados electorais que situaron aos nacionalistas como primeira forza de novo en Pontevedra. Esta intención de Miguel Anxo Fernández Lores de continuar na alcaldía os vindeiros 4 anos foi unha resposta ás declaracións que fixo esta mañá o voceiro do PP de Pontevedra. Rafa Domínguez amosouse convencido de que os resultados electorais do pasado 26M reflectiron claramente a fin do ciclo do BNG na cidade e manifestou tamén o seu descontento cun posible pacto entre os nacionalistas e os socialistas. Os populares de Pontevedra presentaron esta mañá as súas credenciais na Secretaría do Pleno do Concello. No acto, o portavoz do partido mostrouse convencido de que os resultados electorais e a saída do BNG de persoas relevantes para a corporación nos últimos días son a mostra de que os nacionalistas están ante un fin de ciclo. La salida del Concello de varias de sus principales figuras. Estoy refiriendo que no va a estar Bará, no va a estar Lejísima, no va a estar Anxos Ribeiro, y la salida reciente del responsable de comunicación durante 15 años del BNG, de Antón Prieto. Estas dos situaciones, los resultados electorales y las salidas de personas significativas del BNG, nos hacen apuntar en que realmente estamos ante un fin de ciclo. Paso que paso o vindeiro día da investidura, os populares anunciaron esta mañá a súa intención de votar en contra do BNG, algo que non aconteceu fai 4 anos cando o PP decidiu absterse porque os nacionalistas tiñan a lista máis votada. El PP no puede votar a favor, en ningún caso, del alcalde Lores y votaría en contra. En relación ao posible goberno en coalición entre o BNG e o Partido Socialista, os populares aseguraron que non ven a ningún dos dous partidos coa intención de pactar. Eu penso, e as sensacións que teño, é que non están para nada en sintonía estes dos grupos políticos neste momento. Xa acabaron mal na última etapa, que traballaron xuntos,
e eu non os vexo en sintonía e pareceme difícil que poidan chegar a pactos. O que eu quero é que se cheguen a pactos que gobernen xuntamente polo ben de Pontevedra, non que goberne cada un pola súa conta, que é o que pasou moitas veces. Por lo tanto, o que é importante é que se chegue a un acordo que traballen dunha forma conxunta e non nos encontremos con dous gobiernos que cada un teña unha súa área e que non se comuniquen entre eles, que xa pasou algunha vez. O Partido Popular manterá a semana que ven unha reunión onde programarán e organizarán o traballo dos vindeiros meses. Pois da fin do ciclo do BNG tamén falou onte o presidente do Partido Popular de Pontevedra fixo na celebración da Xunta Directiva Provincial, un acto no que estivo presente o presidente do PP de Gal, Alberto Núñez Feijóo, así como outros responsables da corporación para valorar os resultados electorais. Seguimos sendo, creo que é importante remarcalo, a forza máis votada na provincia de Pontevedra. No 60% dos concellos da provincia de Pontevedra, o Partido Popular sigue sendo a forza máis votada, con número de concellos, ademais, unha diferencia apreciable respecto do segundo que o Partido Socialista, máis de 100 concelleiros de vantaxe respecto do Partido Socialista, concretamente 364 frente a 256. O presidente provincial quixo resaltar tamén que o PP conseguiu o dobre de maiorías absolutas que o Partido Socialista, 22 fronte a 11. Ademais, destacou tamén a súa de 5 puntos con respecto ás eleccións xerais. Alfonso Rueda falou, por outra banda, da Deputación. O presidente do PP en Pontevedra recoñeceu que neste eido os resultados non foron positivos, xa que non lles foi posible recuperar a administración provincial. Iso sí, salientou que soamente perderon un deputado, unha baixada que a relaciona coa ampla victoria do PSOE en Vigo. Por último, Alfonso Rueda cree que é necesario que todos os grupos políticos se poñan de acordo para que en todos os concellos goberne a lista máis votada, aínda que non chegue a maioría absoluta, algo que favorecería, por exemplo, o PP no Concello de Poio. Máis actualidade, os delegados da CIGA concentráronse esta mañá diante da subdelegación do Goberno. Exixen a derrogación das reformas laborais, así como a modificación de algúns puntos do Estatuto dos Traballadores. Hai unha maioría que se autodenomina progresista no Parlamento do Estado e nós o que decimos é que non podemos continuar desta forma porque o único que facemos é empeorar as condicións de traballo da clase traballadora. A parte como Galiza non estamos en condicións de seguir perdendo emprego nesta situación e sobre todo a precarización. Os representantes sindicais mantiveron unha asamblea previa á concentración onde amosaron o seu malestar coa nova normativa que trata de controlar o horario dos traballadores. A CIGA considera que este é un decreto trucado e baleiro de contido e asegura que actualmente hai máis de 180.000 persoas que recoñecen que traballan máis de 50 horas á semana. De feito, o sindicato denunciou xa a Inspección de Traballo a presenza de dobres controis de horarios laborais. Por outra banda, os delegados da CIGA anunciaron esta mañá que o vindeiro 12 de xuño vai levar a cabo outra concentración organizada pola Asamblea de Mulleres nos centros hospitalarios de Pontevedra e o Salnés para denunciar a precariedade laboral que, segundo din, sofren os profesionais sanitarios. A borrasca Miguel chegou con forza tamén a Pontevedra. A cicloxénese explosiva provocou fortes ventos de máis de 100 km por hora e abundantes precipitacións. O Concello mantivo en alerta durante todo o día os seus servizos de emerxencia para atender as incidencias que se puideran producir na cidade. Ademais, as actividades deportivas que se ian desenvolver ao aire libre nas instalacións municipais foron suspendidas, así como tamén o concerto Grandes Clásicos da Banda de Música de Pontevedra que estaba programado para esta mesma tarde. A actuación, que forma parte do ciclo Sons na Rúa, foi cancelado pola chuvia e tamén polo vento, un fenómeno atípico nesta época do ano. O ciclón Miguel deixounos hoxe imaxes como estas. Está previsto que continúe, aínda que con menos forza, na xornada de mañá. E aquí estaremos pendentes en Canal Rías Baixas de todo o que pase con este ciclón. Bueno, pois polo Día do Medio Ambiente celebrado onte, a empresa Viacua levou a cabo esta mañá unha cata de augas. No evento estiveron presentes, entre outros, Miguel Anxo Fernández Lores, o alcalde, e tamén Raimundo González, Carme da Silva ou o cociñeiro Iñaki Bretal. Como se dunha cata de viño se tratase, os 15 asistentes tiveron que probar ata 4 tipos de auga diferente e valorala segundo a fase visual, olfativa e gustativa. O obxectivo deste evento era dar a coñecer as características da auga da villa e poñela en valor. A cata, que se desenvolveu na Casa da Luz, estivo dirixida pola responsable de calidade das augas de Interlab, Rosa Martínez Gómez.
Poñamos así o punto e final a este Pontevedra ás 10. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30. Adeus.